aprobación y coa forma en que se sacou adiante al 11. Unha lei sacada adiante en absoluta soedade por parte do Partido Popular, contra todas as instancias, contra todos os organismos, contra o tecido social deste país. Aprobada en soedade, unha lei orgánica dun artigo único, absolutamente pobre, unha especie de demouca das normas anteriores, un retroceso de máis de 50 anos. A verdade é que temos falado moito, moitísimo sobre a 11 nesta Cámara. Polo tanto, pouco máis cabe decir que exixir a súa derrogación. Con eso decimos todo. E estaría ben que asumira responsabilidades o goberno galego paralizando a súa aplicación, que se está a facer a trompicós e de xeito absolutamente irresponsable. Nos pedimos que se paralizaran o desenvolvemento dos currículos da 11 en Galicia. Pedimos que se paralizaran e non se aplicaran a reválidas e mesmo apoiamos a insumisión das familias. Pedimos que se paralizara o desenvolvemento da FP básica. Pedimos a constitución dunha comisión bilateral de cooperación entre Galicia, a comunidade autónoma e o Estado, como fixo o País Vasco, para que cando menos a 11 respetara aqueles elementos identitarios propios no ámbito do ensino de Galicia. Nada deso foi escoitado polo goberno galego, que tivo unha actitude absolutamente sumisa co goberno do Estado. Foi, dende logo, o señor Feijó un alumno aventallado do señor Ver. E agora, coa 11 xa publicada e en vigor, se escoitan, xurden os cantos desa idea da búsqueda dun consenso educativo, dun pacto educativo. A eso se nos invita, a eso se nos convida a cidadanía a topar un pacto educativo, supoño que partindo de esa lei do respeto al 11. E por eso surden iniciativas como o libro blanco, un libro blanco que, como brillantísimas propostas e ideas, propón o pago por rendemento ao profesorado, o establecemento de ranking de centros, a avaliación externa dos propios centros educativos, e temos a súa concreción en Galicia. En data recente se presentaba un clube de sabios, un foro de expertos, en teoría, coa sana vontade de debater sobre a educación, pero eso sí, sin ninguna alusión al 11, sin ninguna alusión á derrogación desta lei. Existe un consenso neste país, existe un consenso social en Galicia e no resto do Estado, e ese consenso é que al 11 é unha lei absolutamente antipedagóxica. E, polo tanto, se se quere respetar ese consenso social e, polo tanto, superar a soidade do Partido Popular, non queda outro camiño que derrogar esta lei e comenzar xuntos, sí, a partir dai, da súa derrogación, a construción dun novo marco educativo, dun novo modelo educativo, a posibilidade real de atopar calquer consenso ten que partir únicamente dese principio, dese primeiro sinal que ten que ser derrogar al 11. A partir dai poderemos votar a andar. Pero, dende logo, dende a Alternativa Galega de Esquerda, sempre imos a traballar para que se construa un modelo educativo, un sistema educativo ao servicio da sociedade, ao servicio de construir unha sociedade máis xusta, máis emancipada, máis democrática e, polo tanto, que respete os dereitos da maioría social, non como está a facer, como fai al 11, que, dende logo, nos está a conducir non só a un escenario de absoluta crispación na comunidade educativa, sino de absoluta tristeza nos propios centros, porque neste momento non saben nin tan siquera a que aterse para planificar as actividades docentes, porque evidentemente saben que al 11 non ten futuro. Máis nada. Gracias, señor Vázquez.